Bos días a todos. Decirvos, bueno, pois que este ano inauguramos un novo simposio de escultura. Este ano cambiamos a ubicación. Vamos a facer por primeira vez o simposio de escultura aquí no Paseo Marítimo. Como ben sabedes, ata agora se estaba facendo o simposio pois na zona portuaria, na zona do Corgo. Defendemos durante estes días o cambio de ubicación, dicindo que o recinto ferial gañaba. Estando hoxe aquí e vendo o marco que temos detrás nosa, vendo a nosa ría, vendo a nosa illa Toxa, este espectacular marco que temos aquí detrás, podo pensar que tamén van a gañar os escultores, porque van a ter unha boa fonte de inspiración para traballar. Van a gañar tamén no Paseo Marítimo quenes nos visitan e quenes pasen por aquí. Decirvos que desde a Concellería de Turismo este ano, pois bueno, estamos na 20ª edición, posiblemente teñamos que facer algunha reflexión, como sempre, para ir mellorando, porque quen ten responsabilidade en este sentido a nivel público, en este caso no sector do turismo, pois ten que sempre ofrecer algunha novedade en conxunción cos colectivos que hoxe aquí nos acompañan, con Egrobes, coa Asociación de Hostelería, co CIT, coa Cofradía, con Amegrove, con tantos outros que tamén nos apoian e colaboran con nós. Pois temos que entre todos intentar sempre mellorando, non? Mellorando para ben. A veces pode haber críticas, son críticas que nos axudan, pero bueno, a intención é mellorar. Entón, posiblemente no seo do Consello Sectorial estudiaremos a posibilidade, por un lado, de que tal vez, en vez de poñer todas as esculturas no casco urbano, xa levamos 20 edicións, coloquemos unha gañadora, e pois estudiar máis ben a posibilidade de facer un parque das esculturas para seguir aproveitando o bo traballo da xente que está aquí con nós durante estes días da Festa do Marisco. Se presentaron máis de 60 bocetos, só 5 poden vir, pero esos 5 que si veñen con, penso, despois de ter falado con eles, con moitas ganas de facer un bo traballo para que despois nós, os grovenses e quenes nos visitan, podamos disfrutar no día a día. Así, os 5 escultores que van a estar con nós son, por un lado, Ángel Moral Soto, é originario aquí galego, de Vigo, e a súa obra chamase Moving. Despois temos a Emin Petrosyan, de Yerevan, República de Armenia. A súa obra chamase Cavalier. Con nós vai estar tamén outro escultor, Hugo Pereira Bengúa, de Uruguai, ainda que veciño do pueblo, e a súa obra é Pinza de Boi de Mar. Outro escultor que vai estar con nós é Pedro Ania Jerez, aragonés de Huesca, e a súa obra chamase Unión. E por último temos con nós a Stefan Sprenker, de Alemania, Colonia, e a súa obra chamase Waves. E nada, darvos a vos os escultores a benvida. Para Emil, para Stefan, I just want to thank you for coming to Grove, to Galicia. We hope you perform a good job. This is a land of granitics, it's a land of stones, so I think you can do a nice job in front of our nice sea, our estuary, and we hope the best for you all. Esperamos lo mejor para todos vosotros, que hagáis un buen trabajo, y nada más. Moitísimas gracias, boa Festa Marisco, mellor simposio, gracias. Buenos días a todos. Con este acto inauguramos oficiosamente, como ben sabedes, a Festa do Marisco deste ano. O simposio de escultura sempre se adianta unhas semanas, uns días, para darlle a posibilidade aos escultores de facer o seu traballo en tempo para que o rematen ao finalizar a festa. 46 anos que vamos xa a celebrar de Festa do Marisco. Comeza, como todos ben saben, o día 2, o próximo venres, e hasta o 12 de outubro esperamos novamente seguir ofrecendolle a todos os visitantes, a todos os veciños e veciñas do Grove, o mellor do noso traballo e o mellor do noso produto, o mellor que nos ofrecen as rías. Quero recordar que hoxe en día tanta competencia que estamos a ver con outras, e se me permiten tamén a expresión, pseudo festas do marisco, a única festa do marisco que garante que os produtos son galegos en todos aqueles produtos que se podan conseguir nas lonxas galegas é a Festa do Marisco do Grove, e nos respaldan 46 anos de traballo, 46 anos de esforzo, 46 anos de responsabilidade e 46 anos de calidad. Así pois, entre todos temos que defender a única festa do marisco que hai, que é a Festa do Marisco do Grove. Eu espero que todos os escultores hoy aquí presentes que van a realizar su trabajo disfruten de su trabajo, nos ofrezcan lo mejor de su arte, y sobre todo también que disfruten de Grove,
de todo lo que este pueblo les va a ofrecer y sobre todo que disfruten de sus vecinos, que como siempre digo, es lo mejor. Esperemos que este ano, como sempre, a Festa do Marisco sexa referente. Eu creo que a Festa do Marisco supera calquer crisis económica que poda haber e desde logo desde hoxe xa quentamos motores, esperamos ofrecer o mellor que temos no Grove e polo tanto eu espero que o 12 de outubro falemos todos dicindo que novamente a Festa do Marisco volveu a poñer o listón no máis alto, porque así o merecemos todos os que vivimos no Grove, todos os que somos do Grove e todos os que traballamos para o Grove e polo Grove. Si máis, non me estendo máis, damos por inaugurado o 20º Simposio Internacional de Escultura e, como digo, é a introdución, o previo para a Festa do Marisco que empezamos este venres. Agradecer a Canto Dorxo, como sempre, a súa colaboración, a todos os colectivos e compañeros de goberno e da corporación que aquí están presentes e a todos os veciños e veciñas, moitas gracias e bons días. Hallo, mein Name ist Stefan Sprenker. Ich komme aus Berlin und freue mich, hier zu sein. Ich habe von meinem Freund, der vor 2 Jahren schon mal hier war, von dem Symposium gehört und ich habe von diesen Steinen, von den tollen Steinen schon gehört und es ist mir eine große Freude, jetzt dieses Jahr bei dem Symposium mitzumachen, O Grove kennenzulernen. Ich habe kurz bevor ich abgeflogen bin, noch einen großen Artikel in Berlin in der Tageszeitung gelesen und von dem tollen Fischfestival gehört und bin also sehr gespannt, jetzt hier zu sein und freue mich, jetzt mit Stein zu arbeiten und hoffe, dass es gut gelingt und eine sehr schöne Arbeit wird. Okay, vielen Dank. Ես Հայաստանից եմ, Երևանից, անունս Էմին Պետրոսյան, շատ հաճելի է գտնվել Օգրովում, շատ գեղեցիկ փոքրիկ քաղաք է, հյուրընկալ, պայծառ, հույսով եմ, որ այս սիմպոզիումը կանցնի շատ լավ եւ մեծ տպավորություններով կվերադառնամ Հայաստան եւ այդ մասին կտեղեկացնեմ իմ գոլեգաներին։ Շատ ուրախ եմ գտնվելու այստեղ։ Երկրորդ անգամն է, որ գտնվում եմ Իսպանիայում, առաջին անգամ եղել եմ Սարագոսայի մոտ, հուսով եմ շատ մեծ տպավորություններով կվերադառնամ Հայաստան։ Շնորհակալություն։ Hola, chámome Ángel Moral, veño de o Simposium do Grove que tiña ganas de vir por ser aquí cercano e coñecer moita xente que ten vido ata aquí. Eu son de Vigo, fixen unha obra que chamase Moving, un pouco inspirada nas dualidades da vida, conxugadas, no centro é o punto ideal na miña forma de ver a vida. Eu creo que isto é todo porque hai que traballar e ver como queda finalmente. Hola, buenas tardes. Soy Pedro Anía, soy escultor, vengo de Aragón, de la provincia de Huesca. Esta es la segunda vez que estoy en este simposio de granito de Ogrove. Estoy encantado aquí de repetir. Siempre el material que he trabajado en escultura es la piedra en todos sus tipos, mármoles, granitos, areniscas. La verdad que es que el material que hay aquí, este granito negro que he elegido, es un granito excepcional. Sobre todo me gusta mucho venir aquí a Galicia porque son unos enamorados de la piedra. Es por donde vaya, está lleno de monumentos, de gente que la trabaja, de gente que se entusiasma con este trabajo. Y vamos, que me parece que este simposium, ya que es el 20º aniversario, tendría que seguir como mínimo para siempre. Mi nombre es Hugo Pereira, represento a Uruguay, soy nacido en Paysandú y la propuesta para este año es la pinza de buey de mar
de alto de 1,90 por 1 metro de base y 45 de profundidad. La voy a realizar en granito silvestre y bueno, es mi segunda participación en este simposio tan importante y muy bien, eso es todo. Gracias.